Tiña 85 anos, son María, pero chamase Irma Maruja, e o seu apelido é Iglesias Redondo, aquí en San Vicente, a casa dos Brandíos. A miña vida foi traballar. Daquela pequeniño se traballaba. Tiñas 4 ou 5 anos ou por aí, xa andabas coas vacas e andabas por aí. Eu se aprendín a ler algo, aprendín a escribir por aí, tamén foi porque me mandaron á escola. Senón tampouco non... Daquela era unha vida moi pobre, o campo sempre foi. Aquí nas aldeas tocaban as nosas mulleres. Porque os homes ainda dormían a sexta e a mediodía, pero as mulleres non. Tiñas que traballar para fora, mas despois de da casa. E tiñas que lavar ao río, manter os animais, as vacas, lavar os cochos, había que botar o trigo, había que botar o pan, había que botar as patacas, había que traballar todo. Tiña que ir moxir as vacas, tiña que levar o leite, vir fazer o almorzo aos fillos que había que fazer un caldo de refrito ou do que fora, que non había para tomar café como a hoxe, nin había nada disso. Entón, eu andaba sempre á carreira. Antes andabas tamén mal abrigada, e andabas nunhas tocas. Os homens ainda tenían as tocas de empeña, pero as mulleres tenían tocas de madeira. Tuvo 12 fillos, 6 homens e 6 mulleres, pero 4 morreron. Falando mal, pero non estou na casa. Entón, iso era moi duro tamén. E chegaba a hora de dar a luz, pero daquela non había médico, nin había nada, que, bueno, médicos había, pero non viñan. Eu, aquí na miña habitación arriba, fui onde esperín todos. Esta é a cama, arrodillábame aquí, e aquí paría, pero tamén, a falar a verdad, e morían os nenos moitas veces, porque os estaban moito tempo sin salir. Cando estaba embarazada a traballar, e logo, xa estabas feita. Andabas igual, non pensei que porque estiveras embarazada, que non ibas a traballar, ibas igual. Eu tiña que sair para fora para o campo como a todo, e cuidaban os máis grandiños, cuidaban os máis pequeniños. Claro, e despois cando iban sendo grandiños tamén xa iban contigo, e así se foron facendo. Eu era traballadora tamén, pero traballaba os 7 traballares. Quen che parte que apañaba as vacas, quen che parte que iba a sacar a erva para as vacas, quen che parte que facía todo. Maruja. A miña vida foi así. Festas, algunas fonas para poucas, e sitios tamén poucos. Se viven con unha reina, teñen o seu sueldo, van traballar tamén, pero teñen o seu sueldo, teñen todo. Aquela muller non tiña un peso, non tiña nada, nas aldeas tampouco non había nada, que era unha pobre. A miña vida foi unha esclava. O que pasa é que eu fun dura e estou aquí hoxe.